Ola, benvidos a este vídeo diario de campaña que imos a facer e que comenzamos hoxe, 8 de maio, como primeiro día de campaña. Vos vou contar un pouco que estivemos facendo onte, hoxe mesmo pola mañán, pois tamén algunha anécdota que sucedeu nestas horas de campaña. Por exemplo, a primeira que me chega hoxe pola mañán dunha veciña que me conta que a súa filla pois non lle funcionaba o que era o portalón da casa, entón dixo, oye, chamo ao alcalde Miñóns para que veña aquí a arranxar o problema e tal. Bueno, pois son anécdotas que van surdindo. Estivemos presentando o programa a quenes creíamos que era necesario presentar o programa, que eran os colectivos e asociacións tanto de veciños, asociacións deportivas, educativas, esos colectivos que estiveron colaborando con nós durante estes 3 anos que estivemos pois, recollendo propostas, porque era eles os que queríamos que nos deran as súas propostas para o noso programa, este programa que recollemos neste libro e que nós o que onte fixemos pois, foi presentarlles e darlles unha copia mediante un pendrive. Tamén hoxe pola mañán pois, xa o fixemos tamén coa prensa, porque entendíamos que agora para facelo público pois podíamos dar esa información xa a toda a prensa. Acabamos de sair dese desayuno coa prensa e de darlle esa información das medidas que consideramos claves para gobernar os vindeiros 4 anos e inclusive máis alá dos 4 anos, porque, como dixemos agora mesmo, un programa ambicioso no que queremos volver pois a gobernar este concello e a xestionalo como creemos que é necesario. Agora seguimos cos actos que vamos a ter durante o día de hoxe. Imos a repartir e facer o porta a porta en Lens, porque temos un acto hoxe pola tarde noite ás 8 ali en Lens, e faremos tamén pois o porta a porta se nos dá tempo e o tempo tamén nos lo permite, pois ir acercándonos para o día seguinte hacia Grone e demais.